Boa tarde a todas e todos. Hemos empezado un acto. Grazas por estar aquí. Vedes isto cheo, a verdade é que agrada moito. Eso quere decir que hai sentimento por isto. É unha honra para mí presentar este acto que pretende dúas cousas, basicamente. Por un lado, que sexa ilustrativo, é dicir, que cando remate teñamos unha idea clara da situación na que se topan os diversos elementos que pretendemos sexan ben de interés cultural na Toxa e que merecen, según a nosa consideración, esta protección. Ímonos entrar no Gran Hotel, xa que é a obra senleira deste complexo arquitectónico, e para iso temos a gran sorte de ter con nós o arquitecto José Luis Paulos Campos, profundo coñecedor deste edificio, autor dunha tese doutoral e experto en elementos patrimoniais que estamos na obriga como sociedade de conservar. Gracias por estar aquí. Gracias a vos. Por outro lado, tamén queremos que sexa un acto reivindicativo e comprometido. A deputada e membra do Parlamento Galego, Montse Prado, vicepresidenta da Mesa tamén, comentarános as vicisitudes futuras ás que nos enfrontamos para que este BIC se faga realidade. Porque, por desgracia, neste mundo non valen só as evidencias e as razóns científicas. Benvida, Montse, por vir. A min tócame por resumir o motivo polo que consideramos necesario este acto e se fixera falta outros no futuro. Estamos en xaneiro deste ano, cando o alcalde nos fai chegar o catálogo actualizado de patrimonio co fin de someter o post-compesión 2025 a pleno. Pois ben, neste catálogo observamos como hai unha rebaixa de protección do Gran Hotel, que pasa da máis alta estrutural nos pexóns anteriores a máis baixa ambiental neste último. Certo é que ahora mismo está sin protección ninguna, é certo. Pero que nos baixen de un pexón a outro a protección, alármanos. Iso provoca no Benegado Grove un movimento de alerta. Parécenos raro que Patrimonio da Xunta, departamento que normalmente actúa como garante, conservador, radical e extremo na inmensa maioría dos casos, cun carácter minucioso, podemos chamar tiquismiquis, compórtase o Gran Hotel xustamente do revés. É dicir, todo o que hai alrededor non hai problema. Pero co Gran Hotel, xustamente co Gran Hotel, eso baixámoslo. É moi alto estrutural, baixámoslo ambiental. Repito, sabemos que a día de hoxe non ten ninguna polo que aplaudimos as proteccións, pero só é moi raro que mentras elementos que rodean o Gran Hotel aparecen con niveis altos, xustamente o Gran Hotel sexa o que menos protección recibe. A maiores, enterámonos que meses antes, en xullo de 2024, o Centro Cultural Daniel Vázquez Bulías, en colaboración coa Asociación do Patrimonio de Galicia, envía a Patrimonio da Xunta e ao alcalde José Cacabelos unha memoria explicativa e un escrito no que, con todo o luxo de detalles, se dan motivos de peso para a consideración de BIC de toda esa zona. O alcalde deixa no caixón, nin a mira nin a comparte ao resto dos grupos da oposición. Nin contesta a quen lle enviou, simplemente ajocha. Entón, claro, a nosa preocupación sube. E explota cando oímos falar ao alcalde no pleno de febreiro e logo nunha comparecencia de prensa en vídeo no que, alterado, a parte de sacarse responsabilidades, rebaixa a importancia da baixada da protección deste hotel. E chega a decir que as sucesivas reformas acabaron con case todo, deixando entrever que igual é razonable este cambio de situación para este edificio. Ante esta situación, quen non se preocuparía? Como non nos vamos a preocupar vendo o comportamento dos donos actuais coas traballadoras e xentes deste povo? A cuestión é como é que os que teñen máis poder que a nós parece que non lles afecte a situación. Iso é verdadeiramente desconsolador.
Entón, alguén terá que coller o tolo polos cornos e apoiar as asociacións demandantes de Vic e facer esa demanda propia, dun mesmo. Porque quen máis interese ten en que este grupo arquitectónico pase de xeneración en xeneración somos os cidadáns de Galicia, en especial os habitantes desta vila. O lado de todo isto, que tamén o ten, pois que parece ser que non hai oposición para que o Vic se leve adiante, por lo menos de palabra. Entusiasme por parte do goberno local non parece que haya moito, pero por lo menos non din que non de xeito aberto. Chegou a dicir o alcalde ojalá, co cal agardamos que na moción que presentaremos próximamente para que se aprobe en pleno o apoio a este Vic conte cos votos favorables de toda a corporación. E que no Parlamento suceda o mesmo cando toque a votación na capital do país. O Grove perdeu moito patrimonio. Só falta mirar por este escaparate, vostedelo moito máis doado, ou pasear por Peralta ver fotos antiguas, pero iso xa non ten volta. Debemos destinar as nosas enerxías en poñer en valor o que aínda se pode recuperar, ou en todo caso conservar. O Gran Hotel, a Capela das Cunchas, o balneario de 1928, os chalés modernistas ou regionalistas, nunca entendí moi ben se era unha cousa ou outra, José Luis, modernistas ou regionalistas? Bueno, o regionalismo é unha parte do modernismo tamén, pero máis local, digamos. Regionalistas é unha parte, vamos a chamar modernistas. É unha interpretación, bueno, podo falar con geadas ese ou non, pero unha interpretación do modernismo pois máis local, non? Pero está dentro disso. Sabe, O Xardín, os restos da antiga fábrica de xabóns, os xarróns e a balaustrada, por certo, en algúns lugares moi deteriorados xa, todos estes elementos forman parte da nosa historia e identidade como pobo, e todas elas teñen unha significativa importancia artística, histórica, arquitectónica, etnolóxica, industrial e, polo tanto, económica, aínda que non o parece. Que non se nos poida dicir a esta xeneración que estamos aquilo de que non sabemos o que temos ata que perdemos. Debemos ter claro que do que falamos é de evitar un desastre, unha perda de riqueza sin medida. O que nos xogamos é que os elementos únicos que son perduren máis alá das xeneracións que estamos hoxe aquí. Isto sobarda o Grove. O BNG foi un entusiasta da recuperación da toxa para o Grove en todos os seus aspectos. Existe unha moción do 2001 na que se pretendía a catalogación para os xardíns existentes na toxa. Pero todo o mundo sabe, ou debería saber, a pelexa que anteriormente se librou para que o monte central fora do Cidadán se non acabara sendo un campo de golf. Todos sabemos, como Carlos, o ex-concelleiro dono desta galería, traballou para medir e recuperar terreos por ocupas de Garabata. Todos sabemos quen recuperou a historia desta illa, sempre do lado dos humildes. Non hai no Grove nin en Galiza un grupo político máis comprometido en evitar o deterioro e fomentar a recuperación da toxa para o ben común, que a este grupo de persoas da que me honra ser portavoz e que humildemente organiza este acto para todos vos. Aseguro-vos que podería estenderme a lo menos media hora máis. Pero quen teña interés en profundizar na problemática deste tema comigo poden encontrar fácil polas rúas. Por tanto, mellor deixar falar a Monse e a José Luis, que será máis complicado atoparos por aquí. Gracias. Non creo. Para falar por aí, Pero para xa José para... Paulos vai Se me poño aquí co punteiro podo señalar. Sí. Podo Se me pone para verlo, vale? No, ponte aquí. No, para ver a tele. Claro. Ibas hecho aquí, vale. Pero non ibas a falar ti ahora? No. No, despois o Ao final. deseo un momentinho que vou a poñer as fotos que nos truxo. Igual era vou baixar eso un pouco, non? Ou non? No, O store, digo. Sí. Coa tele igual non fai. O mellor, non sei. Supongo que será esta. Esta. Sí, xa está. Isto. Sí. Lo pinches e se che... Vale.
Estos son fotos. Sí, sí, sí. Sí. Está aquí para xudarte. Ah, vale. Toma, o micro que te Isto non é o micro, non é este. Más este. Mais este. Bueno, boas tardes e moitas gracias por estar aquí por este motivo tan bonito como explicou aquí mellor que a nadie. Penso que Anselmo, polo menos polo sentimento que lle puxo e da importancia que eu tamén creo que ten. Xamás imaginei que o meu traballo da tesis doutoral servise para algo útil como é este caso. Entón, eu o que vou facer é intentar explicar as miñas investigacións que veñen a demostrar que o Gran Hotel, como barbaridades que oímos por aí, que perdeu o valor patrimonial porque houve moitas reformas e tal, pero como vades a ver, as probas non din o mismo, non? Que cambiar algún suelo ou pintar ou tal non lle vai a quitar o verdadeiro valor patrimonial que de verdade ten. Bueno, xa non fai falta que me presente, son José Luis Pablos Campos, son arquitecto de aquí da zona. No 2017 entreguei esta tesis doutoral que iba sobre a Ría de Arousa, sobre a arquitectura como un proxecto que había empresarial, que era o Gran Hotel da Toxa para atraer o turismo de élite de Europa, un palacio real que se iba a facer na illa de Cortegada. É dicir, era como un eixo Cortegada-Toxa e co centro en Vila García, que era onde estaban os que manexaban o cotarro naquele momento. O palacio de Cortegada non se chegou a facer, por iso que o Gran Hotel da Toxa ten moita máis importancia porque é real, está aquí desde hai un século e pico, só trouxe cousas boas para, penso eu, para a nosa ría, non? Entón, con máis razón de querelo protexer, e non o que está ocurrindo que lle baixaron a protección ambiental, onde abre paso a que poidan interiormente desfacelo totalmente, non? Bueno, vamos a ver. Bueno, como sabedes, o Gran Hotel fixo o arquitecto Daniel Vázquez Gulías, que naceu no século XIX, era un home, pois, un gran traballador. Dame un segundo, para encher un pouquinho máis isto. Dalle. A ver se son capaz de... Sí, dalle, sí. Non sei se ten... Aí, estirando mellor. Bueno, así debería chegar, pero bueno. Igual se pode sacar. A ver, perdón. É que non quero meter a pata, pero bueno. Aí está, vale, por aí estamos. Bueno, non sei que tal. Vale. Bueno, pois aquí tendes a dúas imaxes de Daniel Vázquez Gulías cando era novo e cando xa era máis maior, que por desgracia pois tampouco durou demasiado, durou 68 anos, nada máis. Naceu en Beariz, en Ourense, e foi un incansable traballador na súa profesión, e sempre coidou a súa familia, tiña unha capacidade de traballo increíble, a verdade. Bueno, non vou estender como era o arquitecto. Como se chegou a facer este gran hotel? Creouse unha sociedade anónima entre Laureano Salgado, estes dous que están aquí, o Marqués de Riestra e Laureano Salgado, que eran os máis importantes. Crearon la Toja S.A. e crearon un concurso de arquitectura para facer o Gran Hotel. A través dos familiares que eu a Daniel Vázquez Gulías, e o home viaxou para empaparse dos estilos europeos para facer unha boa proposta, e así ocorreu, non? Vamos a ver, vou enseñar imaxes. Bueno, eu o Gran Hotel estudeino con un sistema un pouco complicado para contar aquí,
pero que vai barrendo todas as facetas que ten un edificio, desde os planos, os materiales, a historia, o comportamento, como se habita nel, todo, como sale o mundo, bueno, un poquinho complicado, pero bueno, vou vos explicar da mellor maneira posible. Como sabedes, a imaxe do Gran Hotel da Toxa non se parece ao da hora, o inicial, pero xa temos fotos antiguas dos anos 30, desde avionetas, este que está aquí, creo que se ve o punteiro, ainda que non se ve moi ben, pois aí se ve o xardín, a capela e o conxunto do Gran Hotel. O Gran Hotel está formado por dúas pezas, que é o pabellón de habitacións, aquí está a Ría de Arousa co Cortegada e a Toxa, e que as carreteras, este mapa solo era, se viñas a Ría de Arousa, casi tiñes que estas dúas referencias, daquela. Estes son os planos cando para traballar sobre a ubicación do Gran Hotel, que houve que facer un recheo, facer un podium, ben sabedes, un muro de mampostería pegado á ría para facer unha escollera rectilínea, e aí se recheou e se traballou en compactar ese terreno para poder ubicar aí o Gran Hotel. Este é un plano urbanístico de Gulías, ainda que está moi colmatado, mellor que non se fixera, porque aquí casi non quedaba espazo para nada. Entón, pero bueno, hai que tamén criticar, ainda que sea noutra época, non? Estes son diversos evolución do proxecto, que sufreu moitos cambios. Ao principio era moito máis ambiciosa, tiña como 7 pabellóns, despois 4, e despois acabou, como que todos o conocemos, son dibuixos do traballo de Gulías, acabou en dúas pezas. O pabellón de habitacións, que ten no soto o balneario, unha galería de unión e o Palacio Comedor, que se chamaba, onde se facían as comidas, se xogaba as cartas, tomabas o té e todo iso. Eu, para facer esta comparativa, para demostrar que non se perdeu o valor patrimonial, dibuixei outra vez todo en AutoCAD os planos antigos de Gulías para poder superpoñelos cos planos do 1944, que é a reforma máis importante que tivo o hotel, porque as outras, como dixeron por aí, que lle quitaban o valor, non foron reformas importantes, simplemente botaron un pavimento, pintaron, cambiaron instalacións, pero non lle fixeron nada máis. Parece que o queren facer agora, eso sí, foi o medo que temos, non? Bueno, estas son fotos. En 1916 ocorreu un evento moi importante no Gran Hotel, que se rodou unha película en 1916, imaginade canto tempo fai, e rodouse íntegramente no Podo do Lapasar, está moi boa, moi bonita. Esta foto que vedes aquí, onde estou co punteiro, é a galería que une o pabellón de habitacións co Palacio Comedor, aí cos integrantes do rodaxe. Do lado dereito vedes as pinturas que había, que xa non existen, xa se habían quitado na reforma do 44, de Pulido, facendo evocación ao seu estilo ecléctico, desa época tan positiva e tan vital, que por desgracia non chegaron hasta os nosos días. Bueno, estes son máis planos este de abaixo é unha acuarela original de Gulías. Este son o plano o soto, onde está o balneario, que hoxe en día está exactamente igual, e pois é a planta primeira xa. E o outro lado o Palacio Comedor. Están separados xa non están unidos, para explicar aquí, pola galería. Bueno, e tamén redibuxei a planta da capela, porque non existía, o que si existían nos archivos de Gulías, do Centro Cultural ao que pertenezco, que non o dixen, son fundador xunto ca neta de Daniel Vázquez Gulías. Redibuxei a planta da capela porque non estaba por ningún lado, entón a medimos e aquí está tamén. Tamén é algo importante porque o conxunto do Vic, a capela é un elemento importantísimo. Despois a gran escaleira, que tamén segue igual.
non perdeu valor ningún porque está exactamente igual, entón non creo, non sei, este elemento tan importante que xa casi poucas palabras caben para decir algo que isto non ten valor, porque se está exactamente igual que cando se fixo, pois non sei onde se perde o valor. Estes son estudos tamén do Daniel Vázquez Bulías. Estes son os viaxes que fixo, pois, este de esquerda, un balneario de Vichy, vedes que ten parecido co Palacio Comedor no seu día, e o outro é un hotel en Marienbad, aí entre Suiza e Alemania, e tamén ten un parecido cas torres nas esquinas no pabellón de habitacións. Fixadevos que adecuado é facer estes miradores cando está a ubicación nunha illa que podes ver o mar hacia todos os lados, non? Parece unha tontería, pero esos miradores que estaban abertos na parte de arriba de todo, tiña que ser unha maravilla ir ali e sentir o aire do mar, mirar para todos os lados. Non había mellor tantos pinos, creo que había bastante menos, e tería unhas vistas, a verdade, que increíbles, imaginando como sería no seu día, non? Os espacios do interior, tal como era no proxecto de Bulías, tamén, o espacio central, onde vedes as pinturas, e tamén o gran lucernario, que aínda hoxe tamén está colocado noutra posición, pero tamén sigue aí. Este é un dos espacios importantes, xunto coas escadas, que todavía mantén, este non mantén tan ben o original, pero aí o temos, vamos a ver despois nunhas fotos. Bueno, esta é unha comparativa que había feito eu cos grandes hoteles desa época, era en Biarritz, este en Portugal, en Vidago, e este a Toxa, non? Que era un paralelismo dos tres países así que máis cercanos. Este é o Centro Galego da Habana, que tamén atribúyese a Bulías, e tamén ten un parecido, en que moito máis recargado, un parecido co Gran Hotel da Toxa, co pabellón de habitacións. Despois, descubrindo máis cousas da arquitectura, pois ten os trazados estos do Home de Vitruvio, todo iso, saben un montón de cousas que otorganlle máis valor todavía do que un pensa que pode ter así a simple vista, porque isto subyace aí, esos trazados, esas proporcións, están, a parte da dereita, o que está en vermello, é a capela, e vedes que encaixa perfectamente, digamos que o centro da capela é o ombligo do Home de Vitruvio, de Leonardo da Vinci. Porque os arquitectos desa época do século XIX fixábanse moito nestas cousas, estudando, daste conta que era certo. Bueno, agora vou vos enseñar outra cousa. Un segundo. Vou abrir outro arquivo. Aquí xa, este xa non penso. Cerraría. Sí, cerro aquí. Vou pasar directamente á superposición para que vexades cal é realmente, porque decimos que ali está o Gran Hotel original e máis o... Bueno, como os dixen antes, eu dibuixei o que é o proxecto de Bulías, o de 1907, non? Entón, no arquivo daqui do Grove, existe o proxecto, os planos do proxecto de 1944, que foi realmente a maior reforma que tivo o hotel. Entón, se propoñemos os planos á mesma escala, empezamos a ver, pois, plantas semisótano, non? Empezamos por baixo de todo. E vemos que todo o que é o balneario é exactamente igual. É dicir que non pode perder ningún valor porque é exactamente igual. Despois vou enseñar non só nos planos, sino nas fotos de agora e de antes. O único que fai, empézase a facer ampliacións, pero sempre basados no antigo proxecto. Non tiran nada, sino que añaden esas partes en azul. Isto é o actual bar inglés, creo que é. E isto é un novo hall máis grande, porque antes o que está encima é xusto a galería que unía o pabellón
o Palacio Comedor, o Palacio de Habitación, o Pabellón de Habitacións. Entonces, añades este corpo que está en azul e añades o bar inglés, non? E o outro queda máis ou menos igual, a estrutura é a mesma, o único que reforzan de alguma maneira porque van a empezar a subir plantas, non? Entonces, na seguinte, esta sería a planta primeira, e aquí xa vemos que encima do corpo que se lle añade para o hall de entrada, no, este é o hall de entrada, o outro era o soto, perdón. Entonces vedes aquí que a entrada faise moito máis grande, é dicir, ahora entras por aquí, esta recepción, isto xa como está ahora tamén. É dicir, que tampouco, que a estrutura original segue aí debaixo, é dicir, que nadie tirou o hotel de Bulías e fixo un novo, senón que sobre esa base o ampliaron. E máis, a memoria do segundo arquitecto de 1944, que se chama Francisco Sanz, que é un arquitecto leonés da época tamén, bastante recoñecido, di na memoria do proxecto que el se apoia que non hai que cambiar nada, que simplemente hai que aumentar alturas para pasar de 70 habitacións que tiña a casi 200. Pero claro, subindo plantas encima do que xa había. Este ampliación que está en azul, ampliación na planta primeira. Este xa é plantas segunda, terceira e cuarta. Aquí xa se lle pon unha banda toda de habitacións, pois aquí, por exemplo, xa 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 15 por cada planta, máis. Entonces, 15 por 3 plantas, son un lote de habitacións. E o que sí que fan é añadir estas terrazas, o que fan é envolver o edificio antigo sacando unhas terrazas máis afora. Pero o que é a estrutura interior, as divisións das habitacións é exactamente a mesma. O pasillo é exactamente igual, a escaleira imperial é exactamente igual, a entrada polo Palacio de Habitacións que dá ao xardín, que ten un eixo que vai dar á capela, é exactamente igual tamén. É dicir que, polo que vemos, é un cambio de estética, pero non interiormente é o mesmo hotel, o único que se está ampliando. Aquí vedelo unha sección, claro, o hotel sube, onde está o Palacio Comedor, 3 plantas para arriba. E no Palacio de Habitacións, unha planta máis. Aquí suplementan a escaleira imperial, que a fan ben, porque non se nota se vades ali, parece da mesma época. Eu subín hasta arriba e realmente está igual. Pero todo o demais é o edificio de Bulías. Todo está suplementado, simplemente. Non derribaron o anterior edificio. O que si fixeron foi facer cuadradas as torretas das esquinas e envolvéronas en unha geometría cadrada, non redonda. E os remates finales sí que os tiraron. Vadelo ver aquí tamén. Digamos que ao final das torretas sí as tiraron para continuar esa planta para arriba, que é totalmente rectangular. E claro, a bóveda do Palacio Comedor tamén o tiraron para poder subir as plantas. Pero todo o demais está aí dentro. Despois, que, como ben dixo Anselmo, que condicións hai que ter para que isto sea un BIC? Pois, por exemplo, que teña un valor histórico, cultural, hasta tecnolóxico. Pois, que saibades que foi o primeiro edificio de Galicia en utilizar o formigón armado. Entonces, eso tamén é unha cousa, un dato importante, igual que despois se utilizou na construcción da ponte, tamén que é un único grove. Vedes aquí a altura do Palacio Comedor hasta a segunda planta, e todo o que está en azul é a ampliación en alturas. Entón, o que fai é ampliar en alturas e darlle unha nova fachada recta, porque nos anos 40-50 o que se levaba era unha arquitectura racionalista, que se chama, que é totalmente contraria en decoración á ecléctica de Bulías, que era moi pomposa, con esculturas, pinturas, e aquí é todo desnudo. Como decían algúns por aí, cando criticaron a
o proxecto do 44, que o máis divertido eran os toldos amarillos, non? Que tiña o pero ahora nos gustan e todo, pero bueno, comparado co antigo, pois só tiña de divertido son toldos amarillos, pero bueno, non está mal. E agora vou vos enseñar isto que está nos planos, que ao mellor non vedes tan ben, as fotos, para que se vexa realmente a comparativa. Vamos a ver. Bueno, este realmente foi o informe que mandamos a Patrimonio, que ten 160 páxinas, que o alcalde non fixo caso, ou di que, bueno, polo visto... A nós non nos lo enseñou. Bueno, isto como está metido antes da aprobación esa inicial e tal, teremos que facer toda a forza posible para que si nos fagan caso, porque a verdade é que o conxunto, se isto non ten valor, entonces que é o que ten valor patrimonial, pero non o entendo. Vamos a ver. Bueno, aquí fala das proteccións, das leyes e todo iso que xa sabemos que se lle baixou un peldaño da protección estrutural ambiental, e iso abre a porta para tirar todas as divisións que son as originais, as que están dentro, e iso sería terrible, porque parece que o que queren facer é cambiar de uso, facer apartamentos de luxo ou corroselo a min, non sei, ojalá que este equivocado. Bueno, aquí como podedes ver, o edificio antigo, o que son os huecos, en que están adiantados, porque se crearon unhas terrazas, os huecos están nos mesmos puntos. Se miras detrás desta terraza, as portas son as mesmas que estaban no edificio de Gulías. É dicir, que con unha mirada analítica, vemos que o edificio que está envolto nunha fachada moito máis lisa, pero segue aí. Por exemplo, aquí esta foto é moi curiosa, vou ampliar un pouco. Vamos ampliar isto. Espera, se lle das a contra máis, sí. Sí, para que se vexa. Esta é unha foto moi curiosa, porque se vos fixades, o pabellón de habitación sigue sendo antigo, aínda que ten unha planta arriba, unha cuarta planta ao lado das torretas, que tamén se fixo nos anos 30 do século pasado, pero a parte de atrás xa estaba cambiada a arquitectura lisa, é dicir, que houve unha mistura entre a medias do proxecto do 44 e o pabellón de habitacións ainda era o antigo. É unha foto moi curiosa esta. E, bueno, vou vos enseñar máis espazos para que os vexades. Esta é unha das salas do pabellón do Palacio Comedor, que o único que se fai, esas portas que unen uns espazos con outros, se amplían do tamaño que vedes aí a esa liña vermella. O que fan é que os espacios continúen e que parezca máis grande. É o único cambio que tamén fan. E, bueno, a estética, o mobiliario e todo iso, e todas as decoraciones florales e iso, claro, desaparece. Aquí tedes as aberturas vermellas, o que fan é ampliar, unir máis os espacios para que parezca moito máis grande. Pois ese é un dos cambios que é interior, pero que non é estrutural. Despois vedes, por exemplo, os dous módulos do Palacio Comedor. Vedes que siguen no mesmo sitio tamén. É dicir, que está todo envolto con outras fachadas lisas, abstractas, pero o que é a traza original sigue estando aí. E así con todo. Mira, esas 5 ventanas con arco xa estaban aí tamén. É dicir, que simplemente observando o antigo e o moderno, entón non sei onde está a pérdida. A parte, desde o 44, tampouco tuvo que ter ninguna perda, porque xa ten tamén casi 100 anos a reforma, ou vai camiño deles. Este é un dos salóns, salón de billar, que vai saber como queda agora, que realmente os arcos son o mismo, o que falta é decoración e as cortinas amarelas tamén, é o que ten diferente. O cambio de estético, non? De principios do século a mediados do século. Este é o espazo do central tamén, onde estaban as pinturas, que as vedes aí, estaba todo moito máis decorado, era outra estética totalmente diferente, pero o que se fai sigue co mesmo, pero facendo máis abstracto e máis limpio.
é todo blanco, non hai pinturas, e nas esquinas, en vez de ser redondeadas o que fan é facer as rectilíneas, non? Para entrar nesa estética interior tamén racionalista que era que se levaba nos anos 40. E as cortinas amarelas, que non, a verdad, un se vai acostumbrando, non son tan feas. Tamén. Sí. Eu desde rapaz, bueno, non vos contei que, bueno, son de Vilagarcía, pero de nenos sempre queríamos vir a Toxa, decíamos, pai, onde vamos a Toxa? Porque había, no que é o xardín, que tamén queremos propoñer que sea un Vic todo conxunto, que é o gran hotel, co xardín, e máis ca capela, e tamén a fábrica de xabón, bueno, todo. Entonces, nese xardín había, bueno, os que sodes máis maiores, os sabredes, había unhas xaulas, e había uns pavos real, bueno, os rapaces, eso queríamos ir ver os pavos reales. O edificio non nos daba igual, porque non entendíamos, pero ver os animales, os ocas, os patos, os pavos reales, eso durou moitos anos. Desapareceu todo iso, por desgraza, porque ahora non o hai. Era algo moi bonito, a verdad. Así, unha cousa de sentimentos de rapaz, que xa, por desgracia, xa non son rapaz, pero bueno, acordeime falando antes de vir para aquí, falando diso con Anselmo. Entón, quero decir que isto, se eu teño 55 anos e teño xa na miña identidade de rapaz esta illa, este sitio, este gran hotel que é unha referencia xa non só para a Ría de Arousa, para Galicia, e que nos pon no mapa de Europa e do mundo casi, porque todo o mundo, que cando presentei a tesis doctoral que foi en Sevilla, a xente escoitaba e todos tiñan ganas de ir xa para os que non conocían, eu quero ir ali e tal, e como se e todos tiñan curiosidade por vir, outros xa o conocían tamén, pero oídas todos o conocían. Entonces, se isto se cambia, sería unha tragedia, para min, penso que é moi malo. Transmiteuno moi ben Anselmo, porque temos que loitar moito por isto, porque non ten sentido ningún. Obedece a outras reglas que non sabemos cales son, pero temos moitas sospeitas de cales poden ser. Despois, aquí está unha foto do balneario de abaixo, do semisoto da pabellón de habitacións, de como está agora e como estaba antes. É dicir, que eu vexo as mesmas columnas, igualitas, o chan parece que sí que cambiou, pero que son as vigas e tal, isto todo é igual tamén. É dicir, que nadie fixo unha nova cimentación, nadie fixo un novo hotel, entonces aquí temos un edificio de Gulías pintado de blanco, pero segue aí o mesmo edificio, non? Entonces, empezar a desfacer estas cousas eu non lle vexo ningún sentido, nin cultural, nin de ningún xeito, a verdade. Teño unha cousa máis por aquí para enseñarvos comparativas de fotos. Bueno, a xolla da corona, que é a gran escaleira, que é unha jolla, verdade? Solo por isto xa había que proteger todo o que está ao redor, pero xa sin pensar nada, non? Entonces, isto era, pues, no principio do século, e isto é ahora. É dicir, que está o mismo, está exactamente igual, non lle falta nin lle sobra. Bueno, non temos os señores estes que... Probablemente serían do Grove, eso, non? Sí, seguramente. Que un motor económico para non só para o Grove, sino para todo o mundo. Penso que, por a miña parte, un sentimento de máis que de cariño brutal. Entonces, é parte da nosa identidade, entonces non... temos que evitar que isto cambie, non? Protexer o máximo posible. Se é Vic, moito mellor, e se non a protección integral ou a que seamos capaces de conseguir. Estou pensando que vos podo máis comentar. Bueno, estes son dibuixos de AutoCAD, leva moito traballo facelos, pero bueno, xa están feitos, e foi o que dou a posibilidade de poder superpoñer os planos do 1944 con estes redibuixados do 1905. Bueno, non sei, eu se queredes xa termino, me preguntades o que queirades e vos responderei na mellor forma posible. Paso ya.
gracias, José Luis. Creo que quedou bastante claro de que realmente o experto ten razón. Quen coñece isto, veo. Vai nos falar agora Montse Prado. De verdade, xa. Queres sentar? Moi boa tarde, vou ser moi breve. Tamén vos quero agradecer moito que viñerades hoxe ata aquí. Quero empezar por agradecerle a Carlos a Carlos Besada que nos queda este magnífico espazo. Eu só quería, agradecerle moi moito a José Luis, non? Que viñera aquí a explicar técnicamente realmente que aquí hai un patrimonio que hai que preservar, non? Eu só queria decirvos que desde hai moito tempo os galegos e galegas nos quixeron convencer, e desgraciadamente nunha parte o conseguiron, de que sempre fomos así como bastante atrasados e que aquí pois, non había talento, non? Siguen un pouquiño nesa idea, que non é certa, evidentemente. E todo o conxunto e o Gran Hotel da Toxa é unha mostra do potencial que había no noso país, non? E que, como ben dixo José Luis, podemos falar de Vichy, podemos falar de Vidago, podemos falar de outras estruturas destas características e que en Galiza pues, estaba a cabeza das modas e das tendencias que había fundamentalmente en Europa, ¿no? Podíamos decir que foi un proxecto das élites e para as élites, porque así o foi, pero é unha evidencia que o povo do Grove, pero non só, que falou ben José Luis, non? É dicir, da ría, é que todos experimentamos o mesmo que decía él, vir a Toxa, vir a tal, era como, bueno, ir a un sitio pues, moi elegante, de prestigio, onde pasar a tal. Bueno, pero fundamentalmente o povo do Grove sempre o fixo o seu, porque, bueno, formaba parte do Concello, non? Pero como algo seu, non dos que viñan con cartos aquí a aloxarse, sino como unha estrutura que era, e un espazo que era seu, non? E entonces, claro, chegamos a este punto donde en aras do progreso, en aras da modernidade, pues nos foron convencendo do que o que tiñamos en Galiza, pues, bueno, non tiña valor. Convenceronos de que había que tirar as mesas de madeira que tiñamos nas casas, os arcóns, polleros de formica, tirar as casas e construir unhas moles de cemento e ladrillo, porque o que tiñamos pues, non tiña valor. Bueno, afortunadamente reaximos e somos conscientes de que temos un patrimonio moi importante no noso país, unha parte perdido para sempre, pero outro moi importante. E que preservar o patrimonio é fundamental, porque forma parte do que somos. Un pobo é a súa fala, a súa cultura, o seu patrimonio, como se relaciona, e iso foi importante para a construcción colectiva que fixemos e é importante para que sigamos con esa construcción colectiva que temos como pobo. Bueno, pues, en ese contexto é onde da man do Centro Cultural de Daniel Vázquez Bulías e do propio José Luis, onde vimos que hai un patrimonio que técnicamente está máis que demostrado que mantén as súas estruturas e que é merecente de preservalo. E que a decisión de baixarlle a cualificación é unha decisión política, non está basada en cuestións técnicas. Creo que o que hoxe nos explicou José Luis pondo de manifesto, non? É que aí hai detrás unha decisión política e así como antes tamén en aras do progreso e da modernidade nos convencéramos de que deixáramos destruir patrimonio, agora pues queren un pouco convencernos do mismo, non? Que aí non hai nada, eso é todo novo e claro, pois sempre os poderosos de por medio, non? Porque creo que non a ninguén se lle escapa pois que aí está o TUSA, que aí se celebra pois ese foro co nome da Toxa de Trupado, de poderosos decidindo sobre as vidas de todos e todas nós, non? E que, bueno, parece que os intereses deses poderosos están por encima
do interés colectivo e da preservación do patrimonio. E iso é porque hoxe estamos aquí, porque o BNG, o Centro Cultural e outras moitas persoas queremos que ese patrimonio que non se destrúa, mas que non se destrúe, que se dea unha protección que significa manter esa estrutura. No BNG collemos a luva do traballo feito técnicamente para reforzar a posición do BNG. Dixo moi ben antes Anselmo, o BNG leva moito tempo pensando para preservar a Illa da Toxa, a gran batalla lograda na parcela central, e que agora temos que dar esta batalla por nós e sobre todo por os que veñen atrás, que teñen dereito a coñecer a historia e a preservar ese patrimonio. No Concello do Grove e tamén no Parlamento imos dar esa batalla e tamén temos que dar a batalla social. E eu remato dicindo que é lamentable que como Centro Cultural Daniel Vázquez Gulías se presentara a petición de declaración BIC, ben de interés cultural de todo o conxunto, non solamente do Gran Hotel, sino do Gran Hotel, da Capela, evidentemente a Capela, que parece que non ten ningún interés, do que foi a fábrica de sabóns, do que foi o balneario original, do que foron incluso os arróns ou os chalés modernistas, que é un conxunto froito dunha época e dun desenvolvemento, e como tal debe conservarse. O Centro Cultural presentou a petición de declaración BIC e por parte da Xunta de Galiza nin lle contestaron, ni siquiera contestaron. Podían decir negativamente, pois non hai elementos suficientes para esa declaración. Mentirían, pero podían decir, nós non o valoramos, non o vemos, pero ni siquiera fixeron iso. Igual que o Concello do Grove, pois ni siquiera tuvo ben, xa que houve persoas que fixeron o traballo técnico de todo o que nos acaba de explicar José Luis e presentado no Concello, o normal é que, igual tiñan descoñecemento de que había un valor, pero lonxe de analizar esa documentación e de aproveitar para poñelo en valor, o que fixeron foi, como tamén dixo Anselmo, metelo nun caixón e seguir para diante con un peixón. Non sabemos se de vontade propia ou accedendo á chantaxe, se non accededes a isto non hai peixón, pero claro, nun concello, igual que en outras institucións, estáse para atender o interés da maioría, non de algúns. E, polo tanto, hai que enfrontar esas decisións. Ao Centro Cultural siguen sin contestarle, presentaron a petición en agosto do 24, volveron a reiteralo en xaneiro deste 2025, siguen sin obter resposta, e foi a partir de aí que nós, en febreiro, presentamos no Parlamento iniciativas pedindo a declaración BIC, pero antes queríamos facer un traballo de concienciación e que a veciñanza do Grove coñeza a relevancia do que estamos a falar. Entón, imos a seguir. Logo vos explicará con máis detalle Anselmo, con ese traballo de concienciación e tamén de levar a debate tanto no Concello como no Parlamento galego. Hai razóns máis que suficientes, estou convencida que agora nas preguntas José Luis vai a explicar máis detalles, pero máis que suficientes como para preservar este conxunto, porque además é beneficioso que todo ese conxunto este aí, para orgullo dos que somos de aquí e tamén para coñecemento dos que veñen de fora. Nós non podemos pretender, non poden querer convencernos de que sexamos iguais en todos os lados. Cada sitio ten as súas peculiaridades, a súa idiosincrasia, o seu patrimonio. Se deixamos de protexelo e de preservalo e de impulsalo, acabaremos todos tendo absolutamente o mesmo en todos os lados, co cal acabaremos empobrecéndonos en canto a identidade, que é o que non queremos consentir. Eu, polo tanto, moitísimas grazas a José Luis polo traballo feito, estou convencido polo que van facer para que entre todos consigamos esa declaración BIC, e en esa tarefa sodes necesarios todas e todas os que estades aquí. Teñen que ver que é unha demanda colectiva, que hai
todos os estudos técnicos que o avalan, mas que hai un pobo que está disposto tamén a defendelo, que é un elemento fundamental. E agora abrimos unha quenda e xa vos deixo con... Abrimos unha quenda de preguntas. Quen queira levantar a man, falamos. Xa sabemos que o primeiro sempre costa, pero, bueno, temos aquí un xa, Bueno, dime... Eu teño unhas preguntas para calquera que me poida contestar. Eu teño falado moitas veces con moita xente que traballou ali, con Miñanaio, con quen sea, e a mí sempre se me falou, sobre todo nos últimos anos, coa chegada de un proxecto de negocio, precisades, amigo. Igual os datar así. Que sempre me teñen comentado, pois moita xente que traballaste de salí, o Miñanaio, tal, e sobre todo, nas últimas épocas, bueno, Miñanaio empezou a traballar ali, creo que nos 79 ou no 80 ou algo así, e sobre todo coa chegada xa de Esperia e as grandes corporacións a xestionar o hotel e tal, o expolio que se fixo de material inventariable, é dicir, os elementos decorativos, obras de arte sobre todo, inclusive xa co peche de Esperia, a mí me consta, porque é un comentario jocoso de moita xente que tiña intereses espúreos, por exemplo, na inmobiliaria. No Beach Club, por exemplo, se levaron pezas completas da barra, se levaron pezas completas do bar inglés, se levaron elementos como sillas. Eu sei de xente que ten sillas dos anos 80 do Xardín na Toxa na súa casa. Todo eso, existe algún tipo de documento donde este inventariado? Se podería recuperar en algún momento a información? Gracias. Sabes algo de eso? Non, pero por que decir algo? Bueno, eu o que si sei é que a xente iba a coller os containers, iba a coller directamente cousas que se pateaban como se non tuveran valor ningún. Curiosamente, repartindo as octavillas para este acto, encontrámonos con personas que nos decían: joder, eu teño cousas do Gran Hotel, teños que me daban moita pena e teños na casa. E unha das ideas que xurdiron cando estábamos repartindo precisamente é esa: recoller elementos do Gran Hotel para un día facer unha exposición. Hai xente, nós sabemos de algún paisano que ten bastantes, moitas, ten as primeiras chaves que se usaban, os primeiros chaveiros que se usaban para chaves das habitacións, e detalles polo estilo. Tamén sei de algunhas persoas que teñen que compraron algún tipo de moble, mesas, mesitas e tal, que teñen na súa casa, que as compraron e, bueno, e as conservaron. E algúns quitaronlle, bueno, puxeron as decentes, non? Dijámoslo así, teñen na casa, e a verdad que son artículos que agora mesmo vémonos como algo precioso cando antes se zapateaban, non? Ao mellor é o mismo que queren pasar con isto, que non lle demos esa importancia e que pasemos de todo e tiremos cando é algo realmente fermoso, importante. Certo é que ao mellor nos anos 60, 70 non se lle daba o valor que se lle dá agora, pero nin a eso, desgraciadamente a nada. Bueno, a arqueoloxía, todo isto está sementada de xente, de arqueólogos que non eran arqueólogos, que antes a arqueoloxía non era unha ciencia, iban por ali, recollían, de aficionados que fixeron verdadeiras masacres. Co Gran Hotel e con ese tipo de cousas, a verdade é que pasou, é moito. Sí. Bueno, en resposta ao que comentabas, cando estaba facendo a tesis, teña un familiar no 2012, por aí, que traballaba tamén no hotel, e fun, bueno, falar con ele, me enseñou por dentro e tal, e falábame do libro ese que había do 2007, do centenario, pero me comentou o mismo que estades comentando, que tiraron, que roubaron, que faltaban, pero tamén nos anos no século XXI tamén. Entón, imaginaros nos anos 80 ou 70 que a idea que se transmitiría por aí é guindar con todo
non transmitir unha idea que non ten valor, non? E agora o que daríamos por ver estas cousas, que por a alegría que estou levando, que hai cousas que se van a poder hasta facer unha exposición que é fantástica, a verdade. Bueno, quería dicir outra cousa, que vou deixar aquí o material, o informe que se presentou ao patrimonio, vou non deixar neste computador, para que todos os teñades e as cousas que traixen aquí, podedes profundizar moito porque ten moitas páxinas, entón pode ser útil para calquera que queira, como xa estamos todos a unha, pois para o que queira involucrarse máis, saber os máis detalles e cousas. E tamén quería dicir outra cousa, que a non contestación por parte de Patrimonio coincideu tamén, eu non sei se foi adrede ou non, que estuveron destituindo a varios cargos de patrimonio, entonces non contestaban a nada, porque eu, como arquitecto, tiña outros expedientes que tiña que, e non había atendimento presencial. De feito, o novo director xeral de patrimonio foi nomeado hai un mes ou menos. E a que está en Pontevedra tamén é outra, xa non están os mismos. Entonces, bueno, esperemos que sea para mellor, borrón e conta nova, e a ver se conseguimos pois loitar pola defensa do patrimonio que tanto nos identifica, non? Aquí os que estamos, moitos máis, os nosos fillos que poidan ver, as seguintes xeracións a poder ser. Pero bueno, a ver, eu quería dicir iso. Bueno, nós o que pedimos é que non se rebaixe a protección, e logo a declaración BIC, ou atendendo a petición que xa fixeron, ou que o faga de oficio a propia xunta, que é o que teria que facer. E eu non é por quitarlle así o optimismo aquí a José Luis, pero aceptar e declarar BIC vai en contra dos intereses de Otusa, e tal como estamos vendo que se está actuando ao servizo de quen se actúa, pois intención de motu propio non vai haber. Non vai haber porque non houve. Igual que, bueno, por a privatización das aguas termais, que eran públicas, podíamos remontarnos a como se expolia o patrimonio de todos e de todas, non? En este caso, patrimonio privado, pero que ten un valor público, non? E eu me temo que de motu propio algo que vai en contra dos intereses dos amigos non se ten caracterizado o Partido Popular por facelo, senón ao contrario. Entón, o que temos que facerlle ver é que si hai un interés colectivo, e se non o fai en motu propio, pois que vexa que hai presión para que o fagan. Faremos todo as cousas non son casualidade. Noticia de Fara de Vigo da semana pasada. Isto está feito a propósito. Bueno, eu digo sempre, o que fan os demais o sabemos, porque o fan xa o sabemos. Agora o que temos que poñer o acento é no que podemos facernos. E podemos facer máis a veces do que creemos. Insisto, temos a forza da razón, temos un estudo que agradecerle moito a José Luis que se lle ocurriera facer a tese doctoral sobre o Hotel da Toxa, un gran acerto, non podías ter feito de nada mellor, verdad? Foi, vamos, non sei que nota se puxeron, pero seguro que... sí, a nota te podo dar decir. Seguro que é moi boa, pero foi un gran acerto que nunca che pagaremos suficientemente desde aquí. Ao contrario. Alguna preguntinha máis? Non? Non hai ninguna pregunta? Pero tan tímidos somos no Grove para facer unha pregunta. Bueno, pues nada, se non hai nada, que quedou todo excesivamente claro. Se quedou todo excesivamente claro, direimos que este é un acto, que probablemente haya outros actos máis pa diante, que vamos a intentar facer a exposición, se é que a xente colabora, que entendo que sí. Darche moitísimas gracias, José Luis, por estar aquí. Gracias a vos. Moitísimas gracias. A vos. Polo que acaba de decir. Estaba moi nervoso para falar, pero aquí estou como na mitad. No, pues aparentaste tranquilidade. Non é tan fácil. Moitas gracias. Sí. Gracias, Monse. Gracias a todos por vir. Gracias a todos por vir. Porque o esforzo que se faja desde aquí multiplícase por cada un dos que estades aí. Gracias.